Ola, son Idoia de Luxán e son ilustradora e diseñadora gráfica, artista multidisciplinar, entre outras cousas, fago humor gráfico. Este ano convidáronme a ser unha das ilustradoras que retratara a Chichi Campos polo Día da Ilustración. Xa coñecía un pouco a súa obra, pero foi a excusa perfecta para afondar e descubrir tesouros e o contexto no que facía as viñetas, non? Bueno, a verdade é que sorprendeume bastante porque atopei moitas puntos de coincidencia entre a súa personalidade e a miña, porque dame a impresión de que era moi crítico, que tiña un espírito moi crítico, que era moi sensible e que era moi empático, non? Polo que contan as reseñas que lín e demais, e a súa propia obra. Bueno, foi un referente moito menos coñecido do que debera, penso. Pois para min, por exemplo, pois sorpréndeme que se coñeza tanto a Alberic de Cataluña, non? Por exemplo, que eu estudiei ali, en Aljoso, e aquí que non se coñeza máis a Chichi Campos, porque, bueno, pois tendo en conta que foron os que fundaron a agrupación do Castro e que fixeron a primeira revista de banda deseñada desde Suiza, non? Antes da transición, coa axuda da xente emigrada en Xenebra, entre outras cousas, e que logo máis adiante fixeron a revista Cans en Dono de ton de sorna satírica, e a parte super plural, é dicir, que non era só xente de esquerda, senón que aí cabía todo o mundo, non había filtros de ningún tipo, non? Ademais, bueno, tivo unha trayectoria multidisciplinar moi ampla. O que me gustou é que era moi inconformista e moi fidel aos seus ideais, polo que parece, non pasaba polo aro de ninguén, e cando algo non lle convencía non era quen de amoldarse ou como un redil, non? Senón que sempre pertencía ás súas crenzas, non? Quixen facer homenaxe á súa trayectoria en varios puntos. Resultoubame divertido facer como unha viaxe a través da súa propia experiencia e obra, a través de 4 viñetas, é unha imaxe central. Entón, bueno, decidín na primeira viñeta, gustoume fixarme na súa parte de humor absurdo, que é algo que me gusta moito, gustame moito. Por exemplo, pois cando fala dun punto no espacio, non? Que son cousas que o mellor que a mogollón de xente nos pasaron pola cabeza, pero que el, pois, era capaz de darlle forma. Fíxame moitísima gracia a personaxe de 3 personas nun mesmo ser, Juan Palomo Superman antigo, non? Como nunha páxina na que reflexionaba sobre a árbore xenealóxica da religión cristiana, non? Entón, imaginarme a situación absurda de que esa personaxe pois lle cagaba na cabeza, non? Pasando por unha zona marítima de Sada, por exemplo. Na segunda viñeta quixen representar outra páxina que me gustou moitísimo, chamoume moito a atención, que é o home invisible, que ademais tamén me fixo gracia porque eu tamén teño feito un relato sobre un home invisible que non ten nada que ver. É dicir, supoño que son ideas que recurrentes, e no seu caso tiña un contexto moi claro e un significado moi claro, non? Que era a represión. Entón, na páxina era unha personaxe que fuxía todo o tempo de que o capturaran, non? Coa súa invisibilidade, ata que por botar unha mesada, pois o cachan e meteron no cárcere. Entón, gustoume a idea de representarlo como se fora el mesmo invisible, debuxándose a sí mesmo como unha personaxe libre, fora das rexas. Isto fíxeno tamén porque nunhas das reseñas que lín falaba de que aínda no cárcere non se sentía tan reprimido, e cando ti tes un espírito crítico e és moi creativo, non hai maneira de que te limiten e te aten. É dicir, inda que te metan entre rexas, o teu cerebro sigue maquinando, non? E iso é maravilloso, menos mal. Na terceira viñeta quixen representar tamén unha páxina que me gustou, que me
que me chamou moita atención da Cova das Choias, que é a revista esta que se publicara desde Xinebra, na que un home da aldea chamado Rabundio Vilela viaxa a través do tempo cunha máquina de tempo que fai el, e despois de viaxar a distintas épocas conclúe que todo é un desastre e que se repite a historia constantemente. Entón imagineime a Chichi Campos moi por riba do espazo-tempo incluso, viaxando a través dun bucle espazo-temporal, pero pasando pipa, non? Inda con todas as que caen, pois co seu humor por riba de todo, non? Esvarando a través do espacio. Na última viñeta quixen facer unha alegoría á revista de Cans en Dono, na que participara con xente da florenata do humor gráfico galego, como pois Siro, Xaquín Marín, Gogue, Carlos Silvar, Xosé Lois, entre outros moitos, non? Bueno, pois debuxei un can a Chichi Campos en forma de can, sen dono, cos as garrapatas, as súas pulgas e demais, e suxeitando un xornal. O do xornal é un guiño ao seu inconformismo, non? Os problemas que lle debeu supoñer ser fidel aos seus ideais, a cantidade de veces que lle deberon dicir non ou que empezou a converterse en ex algo, non? Ex cargos tanto na política no PC, que estivo moitos anos, como no traballo de humor gráfico, como guionista e demais. E xa por último no centro, xa en Cor, unha homenaxe á súa labor na televisión de Galicia, como guionista de programas como A ver que vai ser esto, que con Morris e Manquiña. Entón fixen un pedaciño do escenario e el, pois, nunha pose natural e demais. A xeito de agradecemento, porque, bueno, pois parece que neste sentido sí que sigue sin cambiar moito, non? Penso que se puidera ver a situación actual, pois pensaría un pouco igual. Bueno, de todos os xeitos, co seu sentido de humor, o seu sorriso por riba de todo. Paseino moi ben facendo este traballo, estou super agradecida, agardo que sirva para que a xente afonde un pouco máis na súa trayectoria, na súa obra, e que se faga máis accesible a súa obra tamén, e que se estudie nas escolas de artes e demais ao mesmo nivel que outros moitos humoristas gráficos e guionistas e demais.